Actividade deste ano das Letras Galegas consiste na creación dun blog no que falan, pois, de algo do que saben moito, que é o encaixe, non? Toda esta xente que teño, que xente maior, pois, que tuvo infancia, pois, nos anos 40 e 50, pois naceu xa case con encaixe, non? Pois a familia dedicábase profesionalmente ao encaixe e digamos que as relacións sociales en Camariñas artellábanse do redor das palilladas, que eran pois, conxuntos de mulleres que se reunían a palillar. O obxectivo son tres. O sea, o principal é que aprendan a crear un blog, non? É unha temática moi definida, que é o encaixe, pero despois eles poden facer calquera outra, non? O segundo obxectivo sería a proxección do encaixe, non? Que teña, pois, como vínculo de salida tamén internet, que se coñeza máis no mundo. E despois, o último, pois sería tamén, é dicir, o encaixe, como se vivía aquí nos anos 40 e 50, o que sería un pouco a memoria histórica. gmail.com, vale, acórdate. Entón comentas un pouco. Pois porque a vida vai evolucionando e nós, se non evolucionamos algo, vamos quedando moi atrasados. Entonces, pois si fala fillo, fala unha neta ou tal, pois sei de que vai. Entereime por Óscar, que me avisou, porque eu estaba apuntada na Casa de Pedra. Que parecíame interesante, moi entretenido, moi relajante. Recoméndollo, cando falo ca xente, recoméndollo, pois que é unha cousa moi importante. Eh? Sí, sobre todo as persoas maiores para que se distraian. Eh? Bueno, os maiores así da miña edad, de 60. Vale. Empecé a mover o ratón o primeiro curso e olvidábaseme logo. E dixo, vou empezar outro practicando e agora pois apunteime neste. Porque eu quero saber algo desto, de informática, de que é ordenadores, non tiña nin idea. Eu un sou máis e un sou menos, non? <laughs> Fácil non é, a verdad. Pero desde que lle colles o que quere moita práctica, que te poñas a traballar con el, e colles práctica cada vez máis, eso. E agora parece que vai indo un pouco mellor. vai indo, non hai problema. Eu penso que vamos adelantando moito. Difícil é porque é o que che digo, non sabemos aínda moi ben escribir nin ler, temos moitas faltas, pero temos un profesor que nos corrige. E eu non sabía andar co ordenador, e agora xa lle pedín beso ao meu marido pa pasar a revisión do coche. Así que nos ve ali de algo, eu lo pago. E a moitas amigas, así, nas amas da casa, falamos con moitas e contamos así o que facemos, o que nos aprenden, e están moi animadas todas. E diré. O que fai falta é que nos dean cursillos que xente hai.